A entrada en funcionamento da nova comisaría de Ribeira e o peche da rúa Romero Ortiz multiplicaron en poucas semanas o tráfico que soporta a estrada de Fontán que conecta a Avenida das Airós con Martín. Isto agravou o mal estado de conservación que xa presentaba a vía con numerosas fochancas e treitos en moi mal estado e sen sinalizar que poñen en risco a condutores e peóns. Recollendo as demandas veciñais, os nacionalistas rexistraron unha iniciativa no Concello instando o Goberno a cometer unha actuación integral na vía. Acabamos de inaugurar, hai tan só uns días, a nova comisaría de Policía Nacional, como ben digo, iso provoca que esta rúa que teño ás miñas costas pois aumente de maneira considerable o seu tráfico. Pero que ademais as obras que fecharon a rúa Romero Ortiz pois provocaron un aumento aínda maior dese tránsito de vehículos, porque temos que lembrar que esta é a única zona na que os veciños e veciñas de Monumento ou de Martín poden acceder á zona urbana de Ribeira, ao centro, ao núcleo urbano. E o que está provocando este mal estado é que haxa algún accidente, que as persoas que vayan camiñando pois tamén se sintan máis inseguras porque hai moito tráfico e non hai beirarrúas, e ademais vemos que o firme está completamente deteriorado, non? Piden tamén ao Executivo unha mellor planificación á hora de realizar obras que supoñan cambios circulatorios, habilitando alternativas en bo estado ás vías que vexan interrompida a circulación. Temos que lamentar que o Goberno local actúe en outras zonas de Ribeira onde hai obras e que non planifique axeitadamente unha alternativa ao tráfico, non? Vemos que está pasando en Romero Ortiz, onde non hai unha alternativa axeitada a canalizar ese tráfico, pero tamén o vimos en moitas outras obras nas que o Goberno local non planifica axeitadamente esas actuacións e, polo tanto, provoca problemas en veciños e usuarios, non?